Bos días. Iniciamos o pleno extraordinario co seguinte punto da orde do día, coa aprobación inicial do orzamento municipal do 2025. Pois hoxe, que iniciamos as festas de Forcarei, iniciámolas con unha excelente noticia. Son unhos orzamentos de urxencia, xa o dixemos, pero desde logo son os mellores dos últimos 6 anos deste goberno do PSOE-BNG. Son de urxencia porque actualmente, e todos os datos que vou a dar, son a data de 31 de xullo de 2025, que están ademais recollidos no presuposto prorrogado do 2019 para este exercicio 2025, é dicir, cos que estuveron traballando durante 6 anos, cos presupostos, co proxecto político do Partido Popular do exercicio 2025, que está claro que 6 anos despois, pois, aínda que era un bo orzamento, deixaron de recoller pois as necesidades que tiña o proxecto político do anterior goberno e do que hoxe volve a retomar. Son de urxencia porque en este presuposto de 2025 cargaron vostedes, é dicir, descontaron, gastaron vostedes en facturas do ano 2023 e facturas do ano 2024 650.000 euros, 650.469 euros que gastaron os presupostos que había para este ano. E os datos dos cartos disponibles a data 31 de xullo, é dicir, non estamos contabilizando a data de hoxe, é dicir, levamos un mes en donde seguiron entrando facturas do anterior goberno, pero a 31 de xullo son 650.000 euros. Para poñernos en situación do que recolle este orzamento, do que pode recoller, vou a dar lectura ao estado de ejecución a día 31 de xullo de como estaba o orzamento, que son os gastos cos que dispoñe este concello para todo o exercicio 2025. Empezo dicindo, a partida 153, que é a partida de vías públicas, que son os cartos consignados para accesos, núcleos de población, a pavimentación de vías públicas, cunetas, etc., está a menos 14.681 euros. Non está a cero, está a menos 14.681. É dicir, isto a data 31 de xullo. Repito, durante o mes de agosto entraron facturas que eso estará sumando a maiores. É dicir, non hai un duro o res, hai deuda. Na partida 161, que é abastecemento domiciliario de agua potable, é dicir, mantemento, conservación, cloración, partida económica para energía eléctrica dos abastecementos, seguros de vehículos, as analíticas dos abastecementos, hai menos 6.589 euros con 41. Na partida de recollida de residuos, que recolle a consignación económica de seguros dos vehículos que traballan para a recollida de residuos, é dicir, as reparacións que pode haber nos vehículos, o gasóleo para circular o resto do ano e os manteñimentos dos contenedores, aí quedan 32.895. Recordar que cada mes se están producindo gastos co que no mes de agosto deixará, ata a fecha de hoxe seguramente xa non quede absolutamente nada. Para a partida de tratamiento de residuos, que é Sogama, en donde cada mes lle costa ao concello
9.425 euros máis Cogami, que é a recollida selectiva, que son 1.148 euros ao mes, é dicir, 11.000 euros ao mes. Quedan a fecha 31 de julio 22.310 euros, é dicir, queda para pagar o mes de julio e de agosto, non queda nada máis. Para alumbrado público, que é o consumo de alumbrado público de todo o concello, pois temos a data 31 de julio coas facturas pagadas a mes de junio menos 117.544 euros. Esa é a situación a 31 de xullo. Na partida 170, que é a Administración Xeral de Medio Ambiente, onde están os parques, as áreas recreativas, desbroces, reparación de maquinaria, seguros, o gasol, temos menos 35.858,38. Na partida 231, asistencia social primaria, que son axudas de emergencia, o SAF para pagar a empresa todos os meses, a luz ou a calefacción do centro social, o xantar na casa, temos 2.000 euros. Está pagado o SAF, a última factura que se pagou ao SAF, pagouse do mes de xuño. Cada mes, saben vostedes canto se paga de SAF cada mes? É dicir, non hai cartos para pagar o SAF do mes de xuño. Fomento de empleo, temos que deixáronos 2.432 euros. Cultura, pois para os gastos do auditorio, da luz, da calefacción, da limpeza, o mantemento que se paga, de actividades culturales, de ocio, campamentos de verano, festas, Semanas Santas. Temos a fecha 31 de xullo, é dicir, cando vostedes estaban gobernando, menos 43.099,10 euros. En promoción cultural temos menos 2.290. En deportes, para o mantenimiento, pista de pádel, piscinas, polideportivos, pista de karting, campo de fútbol, a luz, a limpieza, o mantemento, os seguros, temos 18.432 en positivo. Pero isto estou falando a 31 de xullo, porque a data de hoxe entrou a factura dos socorristas do mes de julio de 10.000 euros e chegará a principios de setembro a factura do mes de agosto dos socorristas por outros 10.000 euros. Quere dicir que non temos un duro. Vale? Non chegará para pagar a segunda factura do mes de agosto dos socorristas. Na partida 450, Administración General de Infraestructuras. Mellora en mantemento de carreteras, camiños veciñales, sinalizacións, reparación de maquinaria, combustibles para os vehículos, quedan 20.000 euros para acabar o ano. E todo isto, de todo o orzamento, pois só quedan cartos para pagar o capítulo 1, que o capítulo 1 son os gastos de persoal. É o que vostede nos deixou aquí. Entonces, falo que son os orzamentos de urxencia porque, por un lado, pagaronvos, está o orzamento así, porque con este orzamento de gastos de 2025 vostedes cargaron facturas que tiñan pendientes sin pagar do ano 2023 e 2024. Fíjese o que chegaron a esperar os provedores, por importe de 650.469. Ademais fixeron, como vostedes ben sabe, vostede que dixo antes no anterior pleno que estaban moi asesorados xurídicamente, pois, mire, dos expedientes do pago desos 650.000 que cargaron neste presuposto, pois
falo de o 14 de marzo, cando vostede pagou esos 650.000 euros, e na fiscalización o secretario decía, o secretario que estuvo aquí, Dalmiro Núñez, decía: comprobouse a existencia de crédito axeitado e suficiente. Existe crédito axeitado suficiente para pagar o orzamento 2025. Pero nese mismo expediente aparece o informe de Tesourería que di: as facturas incluídas na relación correspondente a gastos efectuados antes do inicio do exercicio 2025, sen que conste o respaldo do correspondente compromiso de gasto debidamente adquirido e sen que a súa aprobación con cargo ao exercicio corrente de 2025 se teña efectuado a través dun recoñecemento extrajudicial de crédito. Inclúese neste suposto, cando menos, todas aquelas facturas con data de emisión anterior ao 1 de 2025, así como aquelas en que o concepto reflicte que a prestación foi efectuada antes do pasado 1 de xaneiro. Terceiro, en virtude do anterior, en atención ao principio da anualidade orzamentaria, o crédito que está a soportar esta aprobación non sería o axeitado, requisito previo á verificación da súa suficiencia o que se advirte aos efectos de indicado no artigo 188 da lei. O anterior afectaría igualmente a competencia para a aprobación dos anteriores gastos, que correspondería ao Pleno e non á Alcaldía, según o disposto no artigo 60.2 do Real Decreto. Todo isto está nos dicindo que non existía consignación orzamentaria e que, ademais de non existir esa consignación orzamentaria, ademais o fixo sin o expediente que tiña que ser aprobado no Pleno. E iso di o artículo 188, que fala dunha responsabilidade personal, e di: os ordenadores de gastos e de pagos, en todo caso, e os interventores das entidades locais, cando non advirtan por escrito a súa improcedencia, serán personalmente responsables de todo gasto que autoricen e de toda obligación que recoñezan, liquiden ou paguen sin crédito suficiente. Estamos falando de 650.000 euros que vostedes gastaron do ano 2023 e 2024 e que o cargaron ao orzamento 2025, que nos leva a esta situación a que estamos aquí. Polo tanto, cando eu falaba dun presuposto de urxencia, pois é no que estamos, nun presuposto de urxencia. Non esperen que este orzamento sexa un orzamento como do ano 2019. É imposible, é imposible. Isto, como di ben a palabra, é de urxencia. É de urxencia porque non só temos eso. A maiores, a data 31 de julio, é dicir, ademais de non ter nada, 0 euros para pagar nada en este modelo, a maiores a 31 de julio deixaron vostedes 394.804 euros con 12 pendientes de pago. Por que non as pagaron? Falaban vostedes nas redes de que quedaba na conta bancaria 1.700.000, pero non explicaron que era o que quedaba por pagar, e queda por pagar pois todos os gastos de mantemento que teñamos desde xullo a decembro, en todas estas 394.804 euros a 31 de xullo, porque xa lle digo que están entrando facturas. Eu xa non lle sumo a estes 394 todas as facturas que están entrando este mes. Entonces, eu creo que cando un fai unha publicación e quere ser seria e que de contar a verdade, o primeiro que ten que dicir é: ten vostede na conta 1.700.000 euros
pero non explica o que queda por pagar, verdad? Nin que non hai nada na consignación orzamentaria para pagar, porque pagar sin crédito é unha responsabilidade personal que está penado, non? E o recolle a lei. Ademais, non só nos deixaron estes regalos a todos os veciños, senón temos os procesos judiciais que están todos en marcha. Algúns xa caíron estes días. Xa caeu un proceso judicial do arquitecto municipal, donde o Concello sae condenado. Xa vamos a ver a que sae condenado. Temos os concellos de Cerredo, Cotobade e o Concello de Anama que están reclamando que lle pertence, vale? Porque vostedes desde o ano 2019 pois non lle pagaron a súa parte que lle correspondía, vale? Que era un IAE que cobraba o Concello de Forcarei, porque era o concello que máis eólicos tiña no seu territorio, era o concello encargado de repartir esos dous. Desde o ano 2019 vostedes deixaron de pagar e tuveron, a pesar de mandarlle escritos solicitando o pago, negáronse a facerlo. Entonces, ahora, pues deixanos tamén ese regalo a todos os veciños. Sairemos condenados no xulgado, bueno, xa veremos, non? O mellor o xuez tamén di que non hai que pagarle nada. Temos a Casa de Xuventud que se nos aproxima o xuicio a mediados de setembro. Estamos falando de 300 e pico mil euros. Temos un accidente do circuito que vostede ocultou aquí ao pleno e aos concelleiros no ano 2021, en donde presentaron unha reclamación de danos persoais que supera os 300.000 euros, e as reclamacións de outros procesos judiciais que aínda estamos vendo, que non nos deron tempo de ver aínda en que consiste. Pero bueno, todo isto que dixen supera 1 millón de euros. Supera 1 millón de euros, señora Verónica. Esa é a xestión que fixeron durante 6 anos o PSOE e o BNG. O concelleiro do Bloque, no mes de xuño deste ano, xa saiu na prensa dicindo, saiu ademais o 28 de junio, fai 2 meses, falaba de que abandonaba o goberno por unha falta de xestión preocupante. Palabras textuais. Decía: non ten sentido permanecer nun goberno que non xestiona nin deixa xestionar. Decía: a alcaldesa só toma decisións unilaterais. Decía: tomamos esta decisión pola ausencia de goberno e de compromiso do PSOE cos veciños. Despois de 6 anos sentimos que non se avanza, que non se xestiona e que non se atende o esencial. Iso decía vostede, señor concelleiro. Eu non me estou inventando nada. Son moitísimos os incumprimentos que hai neste concello. Cando antes lle decía que aquel cuadro ali resaltando a súa figura estaba posto tal, xa lle dixen que a usted lle correspondía non ese posto, senón nunha vitrina, un cuadro solo para vostede. Un cuadro solo para vostede era o que merecía de verdade. Ese cuadro quedase pequeno, tiña que salir máis resaltado. Bueno, todos estos son os datos que recollen este orzamento que temos que facer, uns orzamentos de urxencia, que tan só poden recoller para dar solucións ás cousas máis urxentes. E as máis urxentes é o servicio de axuda ao fogar. Porque, como xa vos dixen, xa non hai cartos para pagar o mes de xullo. Xa estamos en agosto, xa lle estamos debendo xullo. E dentro de uns días xa lle debemos agosto. Porque di que non, señora Verónica.
Porque e falarei cando... No, sí. Como veo que di coa cabeza que non, despois vai poder falar o que queira, Unha vez aprobados estos orzamentos de urxencia, que solo vai a dar casi cobertura para sacar o SAF, para poder pagar o SAF, e despois o resto xa veremos como arranxamos. Unha vez que se publique, que hoxe se aprobe, se publique e se expoña ao público polos 15 días, empezaremos a iniciar un trámite para solicitar un crédito, ese crédito incorporalo nas partidas do presuposto e poder ter polo menos cartos para pagar o alumbrado público, por exemplo, de junio a dicembro, para ter gasoil para os edificios, a limpeza dos edificios e todo o que temos. Non vou a falar do estado dos edificios municipais. Eso concretarémolo en outro momento. Pero non houbo en 6 anos un mínimo mantenimiento de nada. No concello é toda unha ruína, chove por todos os lados, a pista de pádel chove polo centro, polos lados, por todos os sitios, a limpieza non existe, o gimnasio está desmantelado, o auditorio, ainda non visitei, pero que me dixeron é que chove por todos os lados, etcétera. É dicir, todos os edificios municipais están abandonados. A maiores temos co que nos encontramos. Teño que dicir que levamos casi un mes, ainda non fai un mes, en ese mes dedicámonos primeiro a facer unhos orzamentos, segundo, a solucionar o problema que había de abastecemento de agua en Surtero de Montes, os depósitos, había roturas de agua, que según entraba agua nos depósitos, salía directamente polas roturas que levaban avisados os veciños máis de 6 meses e que non se fixo absolutamente nada. As dúas piscinas perden moitísima agua, non fixeron nada en 6 anos para arranxar nada. Esas piscinas a día de hoxe non se dan mantido. Nos tuvemos que estar metendo todos os días camións de agua do sobrante dos depósitos de incendios de Pardesoa, porque as piscinas si non tiñamos que pechalas, porque perden agua. Eso sabían vostedes tamén, porque non creo que aparecera, non? O día, eso levaba sucedendo, verdad? De roturas de agua Sautelo, constanos que o sabían. Das depuradoras municipales. As depuradoras municipales, un mes despois de entrarnos, siguen no mismo estado no que levan 6 anos. É dicir, sin funcionar. É dicir, vertendo o río directamente. Vertendo o río 6 anos. Sin un duro para arreglar as depuradoras. Seguramente chegarán e chegaron, teño sancións xa, teño un montón de sancións, as teño guardadas nunha carpeta para un día sentarme e tamén dar unha roda de prensa ao respecto. Mire, temos sancións de Ministerio de Hacienda por non enviar o trimestre de non sei que, de todos os lados, temos sancións de todos os lados. Destas, ainda non vi ninguna das depuradoras de Seprona, pero seguro que vamos a ter moitas, pero que sepan que este é o estado no que nós topamos. Polo tanto, os servicios sociais, nas colas, a xente en garda de espera, non hai cartos para dar máis horas, non hai cartos para pagar as que hai, imagínense dar de alta, claro, pois así levan 6 anos, con colas de espera, e vostedes presumindo, e vostedes gastando 35 euros dun cuadro para poñerse ali. 35 euros que están sin pagar tamén. Que nos las deixou aí para pagar. É dicir, eu non sei se quero entrar en máis detalle ou non, pero bueno, vou a ir ao que é o orzamento. Xa digo que é un orzamento que non nos gusta,
pero é o único que se pode facer, porque os ingresos non se poden inventar. Non se poden inventar. Os gastos son os que son, pero os ingresos son os que son. Entonces, o que vamos a facer, xa yo expliquei, é aprobar isto para poder pedir un crédito e acabar o ano 2025 e ter, polo menos, para pagar os servicios mínimos deste ayuntamiento. Temos, en gasto de personal, 793.000 euros, consignado, que é a única partida onde hai cartos para pagar o personal. Temos os gastos corrientes en bens e servicios que ascenden a 1.659.915 hasta a data. Gastos financeiros 5.765, transferencias correntes 48.968, fondo de contingencia e outros previstos 0 euros. En operacións de capital temos en inversións 39.000 euros. Aquí casi convén resaltar tamén que no ano 2019 o orzamento recollía unha previsión inicial de 600.000 euros no orzamento, que era, supoñía o 21% do orzamento. Ahora mismo tenemos 39.000 euros, que supón o 1,54%. Se nos vamos aos ingresos, pois temos os impostos directos, que desde o ano 2019, que é rústica, vehículos, baixou tamén os ingresos. Tamén nos consta que os padróns están mal feitos, que non se lle cobra a todo o mundo, que se lle duplican a veciños recibos que xa pagaron, todo máis. Que os usuarios do SAF lle cobraban por encima do que di a ordenanza, que estamos traballando para regularizar esa situación, vale? Que o advertimos en diversos plenos, en moitos plenos, levábamos anos advertindo, xa estamos regularizando esa situación. Pois, en total, nos ingresos temos 2.547.000 e nos gastos temos 2.547.000. Por lo tanto, casi xa finalizando o último trimestre do ano 2025, non estamos contentos con este orzamento, non podemos estar, pero estamos contentos que Forcarei ten un orzamento. Estamos contentos. E eu, hoxe que se empezan as festas de Forcarei, estou especialmente contenta, vale? Porque por fin, despois de 6 anos, as calles brillan, as calles luces, a xente está contenta, vale? A xente está contenta e os servicios empezan a poñerse en orden. Empezan, porque isto é moi complicado. 6 anos non se pode facer en un mes, ni en un ano. É dicir, ese traballo que fixeron durante 6 anos foi un arduo traballo. E merecen non só a foto da alcaldesa, sino a foto dos cinco que representaron ese goberno. Eu, se me facilitan as fotos, porque cartos non teño ni para pagar esa de 35 euros, aquela foto ali. Se me facilitan a foto, pegámonos na vitrina e quedan aí que lle colgamos unhos lazos. Por la miña parte, nada máis. Algo que dicir? A ver, se vostede está dicindo que non hai cartos e que non ten como pagar, realmente que a súa xestión é ineficaz totalmente, a súa pretensión tamén de gobernar non vai polo camiño. Como dixemos, hai unha liquidez de 1.700.000. Nas súas mans está consignar para poder adaptar, como dixo, os gastos e poder facer os pagos, que tamén pode haber modificacións de crédito en diferentes áreas de gasto, etc. Hai diferentes ferramentas para poder facer fronte, como fixemos nestes 6 anos, a todos os pagos que houve. De feito, recordarlle que neste último semestre, ou dos primeiros trimestres que tivemos deste ano, hasta o período medio de pago logramos reducilo a 20 días. Irreal. Por favor, estou falando eu.
Eu non interrumpín en ningún momento. Continúa. Estades interrumpindo agora. Vale, entonces, insisto, 1.700.000 euros. Se vos non sodes capaces de utilizar as ferramentas que hai para poder facer fronte a todos os pagos, entonces é que algo falla pola vosa parte. Vale, logo con respecto ao tema do xulgado, obviamente, pues, bueno, faltan sentencias por sair, pues, o que determina o xulgado, obviamente despois xa o falaremos. Hai algunhas que di vostede que perdimos, non perdimos exactamente. De feito, pois, por exemplo, a asistencia técnica de urbanismo, o que temos que pagar é unha indemnización de 7.000 euros en relación aos 5 anos que estivo aquí. De feito, tamén deixeno registrado para que, pola vosa parte, efectuárades ese pago cumprindo coa sentencia. Vale, logo, chámame a atención que saca o tema a sentencia da Casa da Xuventude. Entonces, chámame a atención Casa da Xuventude. 360.000 euros, claro, sí, denunciamos nós, o Concello, a Diputación de Pontevedra, porque cando estivo o anterior goberno, o Partido Socialista, notificouse nos 500.000 euros. E, en cambio, despois entrou o Partido Popular e solamente nos ingresaron 180.000 euros, debéndonos 360.000. Non é que debamos nós, non, débenos a Diputación na que vostede se emperéis a falar, vostede é moi educada e respetuosa. Neste momento, por favor, manteña a compostura. Eso digo eu. Manteña a compostura. Eso digo eu, que a alcaldesa agora debería de dar exemplo. Entonces, esos 360.000 euros é a Deputación que nos debe. Vostede está na Deputación de Pontevedra. Parece mentira que non paga o necesario para que, de forma xusta, esos 360.000 euros que tanta falta fai para o Concello se ingresen. Que, como ben dicía, pues temos a mediados de setembro o xuicio. Pois espero que xa que está na Diputación non mire pola Diputación, senón polo Concello de Forcarei e que vele, porque esos 360.000 euros que xa estaban notificados, pois ingresen aquí ao Concello para o ben dos veciños e veciñas do Concello de Forcarei. Queda emplazada vostede a ir a defender o Concello o juzgado e explicarle de onde quita vostede a titularidade. Non me interrumpa, se me interrumpe continuamente. A ver, non pode estar contando milongas. Avisamos, non ten a titularidade. O sea, que non se paga. Xa que non hai fondos. Non. Mire, por favor, non coñece vostede as ferramentas que pode haber. Non hai uns ingresos mensuais de fondos de compensación local da Xunta de Galicia que por encima se incrementaron, pois hai un par de anos, de 9 a 12 euros ahora por o tema dos usuarios. Nos, cando estivemos, xa fixemos unha modificación, unha incrementación dese crédito para poder pagar o SAF. O SAF poderíase pagar hasta finais de ano sen ningún problema. Se vostedes non queren facer uso desas ferramentas que ten o Concello e se queren inventar que a xuño non hai cartos para pagar simplemente para facer política, bueno, pois vostedes mesmos. Pero por que non pagou vostede antes de marchar? Eu creo que o primeiro son os veciños e veciñas do Concello de Forcarei e deberían de antepor eso ante todo. Logo, respecto, fálame mantemento das piscinas, mantemento do Concello, sancións. Teño que recordarlle a herencia que tivo este goberno pola súa parte no 2019, sancións valoradas en máis de 300.000 euros de Augas de Galicia e mantementos que vostede invertiu aquí no Concello de Forcarei para facer fronte a esas humedades. Pois parece ser que non saíron ben. Non, pois, despois, auditorio. Cantos cartos non se invertiron no auditorio? Que nós tamén invertimos para intentar facer fronte a esos déficits de construcción. Non me faga falar porque a herencia que recibimos de vostedes pois foi tremenda. E despois, con respecto á liquidez, tamén recordarme que cando vostede entrou deixou unha liquidez menor.
Tamén entraron facturas posteriormente sen pagar pola súa parte, obviamente. No, sen pagar non. No 2019, chegaría a factura do mes de agosto. No 2019, cando vostede deixou de ser alcaldesa, tiña unha liquidez menor de 1.700.000, deixou peor este concello, e, digo, entraron facturas do seu goberno que, obviamente, hai que pagalas as empresas. Vale, con respecto... despois tamén comenta, relacionado co SAF, que hai unha lista de espera grande, que non hai cartos. Non, como vostede debe de saber, hai unha cantidade de horas. Se todas as horas están dadas, 4.000 horas están dadas, pois obviamente ten que haber unha lista de espera. Pero vostede ten moi boa relación coa Xunta de Galicia, estivo de feito no Parlamento autonómico. Pois debería de intentar que a Xunta permita ao Concello ter máis horas, o que supón, obviamente, máis inversión para este Concello. Ben, xa empezo co tema dos orzamentos. Tamén chamanos moitísimo a atención que cando nos estimamos unha consignación para todo o ano do SAF de 535.000 euros para facer fronte, vostede trae aquí a estes orzamentos 279.545,44. Por que motivo? Por que? Porque todos estes cartos hai que volcalos no orzamento definitivo. Entonces, se a estimación é de 535.000, ten carácter retroactivo. Ten que ter en conta dende o mes de xaneiro hasta decembro. Como é que consigna solamente con 279.545,44 o orzamento do 2025, que vai dende xaneiro a decembro do 2025. Eu creo que é un grande error, de feito, unha xestión moi ineficaz por a súa parte. Despois, con respecto ao lixo, nós tamén a consignación que propuxemos cando estivemos durante un mes intentando consensuar os orzamentos 2025, que fomos quedando cos diferentes partidos, cos diferentes concellos para chegar a un consenso, cousa que por a súa parte non tivemos, non nos chamou en ningún momento para expoñernos os seus orzamentos, consensualos, dialogalos, ter en conta un pouco a nosa opinión. Pois nada, o que recibimos foi hai 2 días hábiles esta documentación e listo. Non dicía que había... pois volve a contradicirse outra vez, o sea, non consensúa, non dialoga. Ben, pois con respecto ao lixo, 126.500 para facer fronte a esos gastos, a subida de Sogama, que subeu moitísimo neste último ano, e vostede consigna 92.000 euros nestes orzamentos. Non sei que parte, non entendo como van a facer fronte a todos os gastos dende xaneiro hasta decembro, cando a consignación, repito, hai liquidez. O que tendes que consignar. Se non sabedes consignar, e se non queredes consignar, e non queredes facer os pagos, é problema voso, porque non estades gestionando ben dentro do goberno. Vale, insisto, ten carácter retroactivo desde 1 de xaneiro e 92.000 euros para facer fronte aos gastos de Sogama, que parecenos pouco, obviamente. Ben, bueno, o que di que non hai ningún duro, que non esos de 1.700.000, xa tamén xa quedou ben claro que hai uns certificados bancarios que acreditan os cartos que hai en cada conta. Eso non é unha mentira, eso é un feito directamente, non é palabrerío. Cultura. 300, a partir de 305, Administración Xeral Cultura, 316. Encargado de biblioteca, porque vemos que incluyen dous perfis, non? Auxiliar administrativa e outro de encargado de biblioteca. Debería de ir na 3321, área de gasto de biblioteca, encargado de biblioteca. Non sei por que non o teñen en conta eso, está mal. Ten que estudiar tú un pouco para estudiarlo. Está vendendo que tiveron que en moi pouco tempo fixeron os orzamentos, pero os orzamentos hai que mirarlos con lupa porque non están ben feitos.
Necesito un pouco Vale, máis de non tempo. crearon a área de gasto de instalacións. Estuvo 6 anos para sacar iso, non foi capaz. Non crearon a área de gasto de instalacións deportivas, cando hai instalacións deportivas. E sempre ten que habela, ten que haber gastos correntes para poder facer fronte ao mantemento das instalacións deportivas. Non hai ninguna partida que reflexe aí o gasto de mantemento das instalacións deportivas. Despois, o Concello de Forcarei, que é un servicio obligatorio municipal, non está na correspondente área de gasto que é a 164, cementerios e servicios funerarios. Non está creada esta partida tampouco. Continúo. Mire, que me chama señora Verónica, debería repasarse o salario da alcaldesa. O salario da alcaldesa. Eso es. Di que vai a prescindir do salario como alcaldesa. Bueno, tendo en conta que na Diputación de Pontevedra lle vai moi ben, porque en 6 meses cobra o salario da alcaldesa, pois claro, eso incrementamos o que vai a cobrar da Xunta de Goberno local, o que vai a cobrar os plenos das comisións, pois non está nada mal, a verdade. Sí. Por iso digo que xa que sigue cobrando a Diputación, esperemos que esos 360.000 euros que nos debe a Diputación, que mire polo Concello e que se ingresen neste concello. A mediados de setembro se vale, entonces, salario da alcaldesa 912.100. Está consignado neste orzamento o salario íntegro de 48.346,40. E a Seguridade Social, 15.000 euros. Tiñan que poñer a consignación, xa que vostede non vai a cobrar, o lóxico sería de incluir solamente os 7 meses que cobrei pola miña parte cando estaba como alcaldesa. E non o salario íntegro, 48.346,44, e Seguridade Social, 15.000 euros. Aí está nos orzamentos que quere aprobar do 2025. Salarios de órganos de goberno. Bueno, logo hai na página 20 920 Administración Xeral, na partida 13101 Persoal Laboral Temporal, que aí está o salario da traballadora social nesta área de gasto, cando debería de estar na 231, xa que está consignado o personal de servicios sociais nesa partida. Eso tamén é un erro. Logo crearon unha nova área de gasto, 151, que é de urbanismo, cunha consignación de 1.329,79. Gustaríame saber que teñen previsto meter aí. Área de gasto 136, servicio de prevención e extinción de incendios. Hai unha partida de 3.900 euros, que son primas de seguro. Tamén gustaríanos saber a que seguro se refire. Alumbrados públicos. Isto é increíble. A consignación é máis alta que o SAF. O SAF, o que ten consignado para o SAF, para todo o ano 2025, cando xa trouxemos a pleno, eran de 535.000 euros, traen consignado 279.545,44. En cambio, o alumbrado público dalle máis importancia, non sabemos. A consignación é 354.898,92. Siguen o mesmo criterio que o SAF? Que criterio siguen? Outra cosa que tamén nos gustaría que explicarades é en relación das aportacións que fai o Concello para a festa do gaiteiro. Gustaríamos saber en que partida está, en que aplicación presupuestaria está, xa que non encontramos esta área de gasto, que debería de estar novamente na 338, festas populares e festexos. Non vemos esta cantidade para a festa do gaiteiro. Logo, na 931, Política Económica e Fiscal, na 22700, hai servicios de recaudación a favor da entidade, de 8.421,62 euros.
Gustaríanos saber a que vai destinado esta partida e que gastos incluístes. E hai os impostos de actividades económicas. Nos, consignáramos 62.000 euros, vostedes 127.193,20. Estou falando do orzamento que estivemos negociando con vos, que sabes vostedes perfectamente, que o ten no seu poder. 62.000. E vostede consignan 127.193,24. Gustaríanos tamén que explicasen que previsión tendes agora de incluir. Se teñen previsto subir os impostos á cidadanía. Iso é o voso. Tasas por prestación de servicios públicos básicos e recollidas de basuras. Na partida presupuestaria nos propuséramos 153.179,68 e vostedes 171.541,74. Gustaríanos saber que vai incluído tamén aí e tamén o mesmo, se ides a subir os impostos aos veciños. Subvencións nominativas. Gustaríanos saber tamén que teñen pensado con relación ás subvencións nominativas para este ano 2025. Como saben xa, partindo das asociacións que levan xa moitos anos, que prestan servicios como por exemplo a Escola de Fútbol Base, servicios básicos de deporte no que os rapaces e rapazas poden entrenar e poden xogar durante toda a semana, onde hai varios días de entreno e despois partidos, ou unha banda de gaitas onde hai tamén ensaios durante todas as semanas e despois celebran as súas actuacións. Ou as AMPAs, que tamén fan actividades. A AMPA de Forcarei, que por exemplo leva a cabo o Plan Madruga, tan necesario como é, e a AMPA de Soutelo, que leva a cabo tamén moitas actividades complementarias que tampouco vemos onde figuran. E xa non sei, co resto das asociacións, comisións que vostedes propuxeron a maiores, máis de 50, non sei se van a manter eso, se non van a manter eso, tampouco o vemos reflexado. Por exemplo, nas subvencións nominativas, en deporte, na partida 340.480.00, que en relación ás subvencións nominativas de deportes, que se supón que debía ser a Escola de Fútbol Base, nos estábamos dotando de 8.000 euros. Entonces aquí vemos que hai unha partida de 5.000 euros. Que pretenden desincluir aquí? Van destinados a outros fins, ou é que ides a baixar a subvención de 8.000 a 5.000 euros a Escola de Fútbol Base? Gustaríanos saber un pouquiño que vai a pasar con esas subvencións nominativas tan importantes dos colectivos sociais, culturales e deportivos que hai neste concello. Vale, emerxencia social. A emerxencia social, por exemplo, tamén nos chama a atención que non está incluídos os 5.000 euros de emerxencia social, onde esos cartos van destinados pode ser a arreglos de tellados, de casas, obras, melloras que necesitan as persoas máis necesitadas, e tampouco vemos aquí reflexado tampouco na consignación os 5.000 euros, nin os 5.000 nin máis. Gustaríanos tamén que nos explicase ese motivo. Bueno, vaya acabando, Despois, tamén non nos concorda... Xa falou 5 veces máis do que vostede me deixaba a mí. É un tema importante, non? Sí, pero mire... Consorcios, acabo agora, consorcios, partida 231.467. A Galiña Azul. Pero mire, a escola infantil, nos que nos consignáramos 8.000 euros e vos 4.428,16. E tense que ter en conta dende xaneiro a decembro. A mí non me dá tampouco, non sei que contas votades, pero realmente estas contas están mal feitas. Para a escola infantil, dende xaneiro hasta decembro, 4.428,16 euros. Increíble.
Despois, por exemplo, non hai nada consignado na partida 241, 143, fomento de emprego. Aquí fixeronse varias modificacións, que son as subvencións que solicitamos, tanto a Diputación como a Xunta, para a contratación de operarios temporais. Bueno, pois non vemos nada. Solamente hai consignado na partida 241 de 160,08 asistencia médica con 200 euros. Como vai a facer fronte aos salarios deste personal cando xa se fixo as xeracións de crédito na partida 241 143 e na 241 160 da Seguridade Social? Non está, outro erro máis. É un gasto que a día de hoxe xa está habilitado na partida. Estades dicindo que non vai haber crédito para pagar as nóminas. Que estades dicindo con isto? Bueno, en definitiva, como conclusión, non vemos nada acertado baixar o gasto de 2.900.000, como propuñamos nós, a 2.500.000, cando hai liquidez. Non o vemos, nada acertado. Por lo tanto, insistimos que nos consideramos que é unha mala xestión. O noso voto, obviamente, vai a ser en contra, porque non ten apañadura estes orzamentos. Ten no seu poder poder consignar de forma correcta as partidas, e non o está facendo. Volvemos a insistir, está cometendo un erro co SAF, no que nós fomos fieles defensores do SAF e seguiremos sendo, pero que hai unha consignación insuficiente. Entonces, bueno, tendo en conta que non están tendo en consideración, que non están tendo en conta en serio os veciños e veciñas do Concello de Forcarei, o único que fan é propaganda, publicidade e nada máis, pois vémonos na obriga de votar en contra a estos orzamentos. E gustaríame se podera, por favor, de responderme as preguntas que dixen. Gracias. Para xa finalizar a súa intervención, dicirlle que a publicidade gustanos e seguimos esperando, por favor, a ver se nos pasa a página do Concello para poder facer a publicidade. Eso sí que é preocupante. Señor concelleiro, quere intervir? Faltaría máis. Bueno, eu, en primeiro lugar, mostrar a miña... Estou sorprendido do pesimismo de Belén Cachafeiro. Parece que a obligaran a estar de alcaldesa e o que podía facer era esperar as eleccións. Entonces, se tan descontenta está e se tan pesimista está, eu esperaba outra actitud, sinceramente. Esperaba unha actitud máis propositiva de vir aquí e dicir, pois vamos facer isto, vamos facer o outro, queremos que hai que cambiar isto, que hai que cambiar aquilo, e me lo facer así. O único que escoitei foi reproches ao anterior. Toda a súa intervención non houve nada propositivo, todo foi reproche. Eu, personalmente, creo que os veciños merecen outras cousas. Eu pensei que iban deixar de mirar atrás e mirar cara adiante. Ao final, isto o único que me confirma é que o único cambio serio que fixeron foi o das sillas, cambiar as sillas rosas polas sillas azules. Foi o único cambio serio que fixeron neste goberno. Eso me permite un chiste, porque foi moi simpática cando fixo o chiste da vitrina, que a min a verdade é que me fixo gracia o da foto da vitrina. Eu propoñolle un cambio tamén, de chiste a chiste. Propoñolle un cambio. Se vostede me deixa facer unha foto e porlle detrás as sillas azules coa súa cara para que a xente veña e saiba que houve un cambio, eu traio a miña foto para que poña na vitrina. E todos contentos. Bueno, máis alá dos chistes e das simpatías, pois eu creo que o orzamento do 2019 era insuficiente para todo o que hai aquí, que veñen a decirnos que hai un montón de partidas que non dan por gastos. É obvio, xa dixemos, dixo vostede que este concelleiro se cansara de decirlo, é certo, cansamos de decirlo, pero xa sabían que o orzamento do 2019 é insuficiente por gastos actuales. É obvio, hai que facer as partidas e hai que dalas, pero que vostedes mesmos se retratan nas fotos de que non lle dá o orzamento. Os orzamentos dos concellos son cerrados e que están engañando a xente, ademais con unha cousa moi simple e moi ilusa. É dicir, están dicindo que non hai cartos. Perdone, se se pagaran facturas do 23 e o 24, no 25,
os cartos que había que gastar no 23 e no 24 para pagar esas facturas foron as remanentes. Non desapareceron. Non desapareceron. Mire. Nun concello só se poden pagar facturas por dous conceptos. Unha, por cousas que van ao orzamento ou por cousas que se reconoceu extrajudicialmente ou porque se incorporou remanentes para pagar esas facturas previamente. Entonces, vostedes sempre votaron en contra das incorporacións de remanentes. Sempre se cansaron de votar todo en contra. É dicir, eses cartos non poden desaparecer. Isto é un círculo cerrado. Non poden desaparecer. Entonces, están vostedes engañando. Están vostedes mentindo. Eses cartos ten que estar ou en un sitio ou en outro. Entonces, o que teñen é que xestionar. Teñen que xestionar eses cartos. Nós non viñamos aquí a mirar atrás. Creemos que hai que mirar cara adiante. Nós xa dixemos públicamente que lles damos 100 días para que fagan os orzamentos, aplaudimos que os fagan. Pola nosa parte vámonos a abster, son os orzamentos malos, creemos que son moi malos, pero vámonos a abster porque creemos que hai que aprobar un orzamento como dixemos 1 millón de veces. Tamén dixemos 1 millón de veces, e coincidimos vostede máis eu aquí sentados, en que eses orzamentos tiñan que ser negociados. Xemos, isto hai que negociarlo, nós consideramos que todas as forzas políticas, eu dicía daquela, e digo yo agora, volvo a repetir, porque parece que non é a mesma opción cando se está en esa silla que cando se está en esta silla. Cando se está en esa silla, pídese que sean negociados, que todo o mundo participe. Eu, a participación que teño é velos hoxe aquí presentados e aí vos van. Non temos outra participación. Entonces, gustaríame que houberan sido feitos de outra maneira. Ainda así se lle digo, vámonos a abster, porque creemos que é mellor un mal orzamento que non haxe un orzamento. Entonces, nós damoslle 100 días desde que foi a moción de censura para que fagan ese orzamento, para que o apliquen, para que todo eso. Lamentamos moitísimo que hayan quitado a partida destinada ás asociacións. Asociacións que vostede, cando estaba nesta silla, dixo que lle había que dar estes cartos, por mesmo orzamento de 2019, como fixo este goberno, como poido, aprobando, en base a negociacións, incorporacións de remanentes e cartos para poder pagarlle a esa xente esas asociacións, porque no orzamento non o había. Vostede non volva a levar. Non volva a levar. Deixa todas as asociacións esenciales para este concello e invito a, xa lle digo, non queremos ahora mismo. Nos damos 100 días de funcionamento, entendemos que teñen que posa funcionar, todo eso, pero invitámonos a que non abandonen as asociacións deste concello, que volvan a rescatar os mesmos cartos que aprobamos previamente entre todos, entre vostede, eles, ela e máis eu, os catro sentados en unha silla decidimos as asociacións do concello son estas e merecen estos cartos. Entonces, agora non se pode coller que cando se cambia de silla desdecirse e decirle, non, pois agora vou dar 0 euros á banda de gaitas, 0 euros á escola de fútbol, ou ainda peor, vou a negociar por detrás coa banda, coa asociación de non sei que, con non sei canto, este vou dar 1000, este vou fazer isto e tal, e non facer nada transparente como habíamos acordado previamente. Entonces, tómense un pouquiño a molestia de defender o que defendían cando estaban en esta silla, recuperen esa negociación, eso é contar con todos os concelleiros e, sobre todo, defender o que salva a este concello de desaparecer, que son as asociacións. Se temos unha banda de gaitas que é o exemplo, por aí adiante, vayan donde vayan, se temos unha escola de fútbol que ten que vir os concellos de alrededor a xogar aquí porque nos outros sitios non a hai, se temos unhas comisións de festas que fan unhas festas que traen xente ao pueblo, tan orgullosa está das festas de Forcarei, é o que lle vai a dar a alcaldesa de Forcarei, a comisión de festas de Forcarei, neste ano 2025 son 0 euros. 0 euros. 0. Porque lle vai a dar os que acordamos no 2024. Ela, Rafa, Verónica e máis eu. O 2025, a comisión de festas de Forcarei leva 0 euros. É a de Soutelo, é a de Pesqueiras, é a de todos os lados. Non diga que non, porque así está pagando. Non nos conte máis chistes que pagoulle vostede o que acordamos, un bo criterio, creo eu, anteriormente. Faga o mesmo esforzo que fixemos os demais. Eu prometo o meu voto a favor, ainda que non o necesite, prometo o meu voto a favor, se trae unha incorporación de remanentes para pagarlle ás asociacións. Terá a favor, e pagámoslle a mesma cantidade que estaba estipulada para cada unha
ou incluso a que vostedes consideren. Estou disposto a votarlle as cantidades que traigan, dame igual, é dicir, pero traia unha cantidade para o 2025 para as asociacións. Por a miña parte, vamos a abster, porque consideramos que hai que ter un orzamento no qual se consideren os precios actuales e non os do 2019, que é obvio que desequilibran todas as partidas, e vamos a abster. Alguna intervención máis? Sí. Sí. Unha intervención que vou tratar de que sea breve, non quero estender o pleno máis do necesario. A verdade é que fun collendo notas ao longo das vosas dúas intervencións. Poderíamos estar redundando aquí sobre esta partida, aquela partida, a outra partida. Pero a verdade é que a medida que vos iba escoitando, íbame cabreando, porque é bastante increíble que veñades aquí sentar cátedra de como elaborar os presupuestos. Señores, 6 anos e non destes sacados os presupuestos. Os nosos, xa dixo Belén, non son os presupuestos, os mellores presupuestos posibles nin de longe. Ademais que non nos sentamos a negociar con vos, que non... No, perdona, estes presupuestos son para salvar este ano que o deixades feito un auténtico desastre. O sea, de feito, olvidouse de dicir a portavoz que só é que nesta intervención que o goberno actual é ilexítimo. Que se cansou de dicilo no anterior pleno. Pode seguir dicindo, por moito que o repita non se vai convertir en certo. Poderíamos discutir se é inmoral ou non, que eu creo que tampouco, pero bueno, sabe que é ilexítimo? Ilexítimo é pagar 400.000 euros en facturas con cargo ao presupuesto de 2025, de 2024 e 2023. Estamos lastrando a capacidade económica do Concello. O que é un feito, di usted, é os certificados bancarios, o diñeiro que queda nas contas bancarias. O que é un feito tamén é o que queda comprometido. Non sei cantas facturas pendentes, non, os 400.000, o que pagou con cargo a 2025 dos anos anteriores son 600.000, as facturas pendentes de pago son 400.000, máis todo o que está entrando, porque isto é, como ben decía a señora alcaldesa, a 31 de xulio. E digo, é increíble que veñan ustedes aquí falar de xestión ineficaz, de que se non dá o problema é vosso, de que ustedes estuveron gobernando 6 anos sin presupostos. Insistimos, non son os mellores presupostos posibles, son os necesarios aos que ustedes nos obligan a facer. E, en calquer caso, en menos dun mes temos os presupostos encima da mesa. E vamos empezar a traballar. Señor Roberto Jorge, pero como non vai ser Belén pesimista? Tengo que volver ler as súas declaracións con respecto ao goberno anterior. Volvollas ler. Eu creo que foi usted bastante claro, non? Seguimos coa mesma argumentación. Seguimos con a mesma argumentación porque é nuclear. Porque é nuclear. Non é que forades moi malos, é que non fixestes o vosso traballo. O principal, o básico, a primeira tarea que é sacar os orzamentos. Está claro, perdón, que escoitando a exalcaldesa, claro, na súa primeira intervención, casi lle sobraba o resto todo, porque pouco menos veu a dicir que, bueno, non tendes presupuestos, pero tendes ferramentas. Para que queremos presupuestos, non? Se me apuras ainda igual son un estorbo. Seguimos outros 6 anos sin presupuestos. O sea, non sodes serios, non sodes creíbles, e é increíble que veñades aquí sentar cátedra o día que nos poñemos a debatir sobre presupuestos. Nós somos moi optimistas, Robert, moi optimistas. Somos moi optimistas porque despois de 6 anos votamos do goberno e vemos luz ao final do túnel. Pero como imos ser pesimistas, como imos ser optimistas en tanto en canto a falar de orzamentos se refiere? É como vos atrevedes, a verdad, a vir aquí sentar cátedra, digo unha vez máis, con respecto a orzamentos que en 6 anos, repito, 6 anos,
Non fostes capaz de sacar uns. Bueno, si, houve un intento. Un infame intento. Que mellor que quedara neso, nun intento. E pola miña parte non me estendo máis. Gracias. Rafa, tú. Hola. Muy breve. Habló mucho más que en 6 años juntos usted y por lo tanto queremos aprobar el presupuesto y queremos seguir trabajando. En los debates, todo eso que habló hoy, si lo hubiera hablado en los 6 años, pues a lo mejor hubiéramos llegado a algún otro acuerdo. Entonces, le doy pues 2 minutos, como decía usted, ¿vale? Porque habló usted 6, lo que en 6 años no habló, lo habló hoy, ¿vale? Entonces, le doy 2 minutos, ¿vale? Como representante, como alcaldesa, debería usar o galego e o castelán. Pero bueno, eso es otro tema. Insisto, existe liquidez. Aprendan a usar as ferramentas que temos no Concello para sacar as cousas adiante. Non escoitas, non. Escucha activa, escucha activa. Estivemos 6 anos gobernando e conseguimos sacar todo adiante. Iso chamase ser resolutivos. Sí. Invitámosvos a volver a traer os orzamentos coas correccións que son necesarias, xa que, como vedes, hai varios errores, e xa o tema do SAF. O sea, con esa pouca consignación para dotar o SAF, é unha vergonza, e votaremos a favor. Por último, sí, votástenos do goberno. Con que? Cos votos do Partido Socialista. Polo tanto, sodes un goberno ilexítimo, que non representa o que votaron os veciños e veciñas do Concello de Portavel. Se for ilexítimo, poderías acudir á lei para revertirlo. E non podes, porque é lexítimo. Que pasa que, bueno, se che teño que explicar isto... A miña intervención. Que queres que che diga? Como o partido máis votado. Veña, E ustedes gobernan a conta dos outros partidos. Ustedes non aspiran a ganar as eleccións, aspiran a gobernar a conta dos outros. Señora Verónica Pichel, por favor, tiene la palabra Ángeles Ballesteros. Vale. Por un lado, simplemente aclararle ao señor Roberto, cando dixo que todas esas facturas de 650.000 euros que esas se pagaran e que non foran orzamento, sí, señor Jorge Roberto, foron aplicadas ao orzamento do 2025 sen o previo trámite, que era un recoñecemento extrajudicial de crédito, co cual, dixo vostede, non lle afectou ao orzamento? Sí, afectoulle o orzamento, porque foi aplicado en cada dispóñolle, pídolle por favor que, porque o sea, que despois veña vostede, pase por xunto a secretaria, veña por xunto nosa, entregámoslo, e conforme vai ver que esos 650.000 euros foron aplicados ás partidas do presuposto do 2025, co cual o presuposto do 2025, vale, de 2.800.000 euros, xa automáticamente, cando se lle aplicaron esas facturas, baixaron 650.000 euros, quedando xa en 2.200.000. Eso aclararlo, porque daquelas vostede estaba gobernando e debería de saberlo. Non estaba fora, ainda estaba gobernando. Dixémolo xa nese pleno. Non é cuestión de volver para atrás, é cuestión de que se nos centramos a día de hoxe o normal é que nos presentemos as cuentas que tiña este Concello a día 31 do 7 do 2025. Non é estar votando o que fixo a señora alcaldesa, pero neste momento xa Verónica Pichel, ou o que fixo vostede, non. Trátase de decir, o día 31 de xullo hai unhas contas no Concello que nós temos que informarlle aos veciños cales eran esas contas. Decirlle se as partidas estaban a cero ou non estaban a cero e os cartos que quedaban aí. Entonces, por favor, non volva a repetir que o orzamento non menguou por culpa desas facturas, porque sí menguou. Espero que unha vez que o comprobe, despois diga se menguou ou non. Por outro lado, quero decirlles que aparte desas facturas, faime moita gracia cando a señora Verónica Pichel di
o tema da xestión, que non sabemos, que isto. Para facer o mismo que facía vostede, dende logo non sabemos. Eso xa para empezar. Xa témolo moi claro. Cando non ten consignación económica e sigue metendo facturas e facturas e facturas e facturas, non. Eso dende logo non o imos facer, señora Verónica Pichet. Pero se tan sinxelo era todo o que vostede di, recórdolle que vostede, a 31 do 7, deixou 394.000 euros de facturas para pagar, pendientes de pago. Non entendo moi ben por que non as pagou, porque é que de verdad di, hai cartos, pero as facturas de marzo, abril, están sen pagar, Pilates está sen pagar. Os honorarios de todos eses señores Pricewater sen pagar, porque sí, asesores dende logo tiñaos, porque 40.000 euros en asesores en 6 meses do 2025, cuidado, o ano pasado estábamos en 50.000, pero este ano non sei se nos chegarán os 50.000. Ten vostede aquí a luz toda sen pagar. Falo de facturas que deixou vostede xa aí pendientes de pago, porque non sei por que non as firmou, se tantos cartos había na conta, e se podían pagar era tan sinxelo, non as deixara quedar. Pagaras vostede as carpas das festas sen pagar, os bacheos sen pagar, Pricewater 4.000 e pico sen pagar, piscina municipal de Forcarei 6.000 sen pagar, o cuadro que é unha insignificancia, 36 euros, pero sen pagar. Hai 1.700 no banco, pero non hai 36 para pagar. Os análisis do depósito sen pagar, unha lata de aceite 1.200 sen pagar, 800 imposto de electricidade sen pagar, o SAD sen pagar. O día 2 do 7 hasta o 31 puedo pagar, non? Que había cartos, non pagou. Desescombros sen pagar. Entonces, moitos cartos, sí. Estas a 31 do 7, 394.000. Eu tiña pedido de palabra. Ten un minuto. A ver, volvemos ao de antes. Cando vostedes estaban, canseime de dicirlle á alcaldesa daquel momento que se fixera un regulamento para regular o que falamos cada un e tal. Págano, págano. Esperemos que sí, eso de que dache un minuto antes de falar, pois non é así. Entonces, indo sencillo para que todo o mundo o poida entender. Están vostedes aquí cos seus números, simplemente cos seus números, dicíndonos que pagaron 650.000 euros e que quedan 390 por pagar. Dos estados das contas está claro que hai 1.700.000, porque hai 1.700.000 no banco. Resten vostedes 1.700.000 menos 600.000 máis menos 400.000, ainda quedan 700.000 euros. Está clarísimo que lles estou dicindo. O que non se gastou en pagar as facturas no 23 e no 24 foi a remanentes. E ainda teñen vostedes 700.000 euros para facer unhas axudas ás asociacións, para facer unhas axudas a todas as entidades deste concello, o dominó, e volver a facer unhas axudas que permitan que funcionen as asociacións. Non se cerren nelo. Nós queremos facer propostas constructivas para que ao largo do que queda de ano se cambien cousas. E hai posibilidade. Non vos cerredes en decir que non, que son malísimos os outros e non facemos nada, porque é o discurso outra vez o mesmo, repetimos o discurso de inicio unha e outra vez. Non hai nada, foron malísimos, pero nós non facemos nada. Non, facede algo, tendes cartos e, por favor, aprobade algo para o funcionamento de esa xente de maneira transparente. Moi ben.
Bueno, xa para concluir, non hai máis intervencións, temos que continuar e temos que seguir traballando no Non me deixo outra vez. Vostede xa falou máis que fai 6 anos. Estamos aquí para falar, sí, non? Pero non, mire, para poder debatir, non vamos a seguir debatindo. Mira, non vamos a seguir debatindo. Por favor, déxeme falar. Non vamos a seguir debatindo porque o que está claro é que levan vostede hora e media aquí ou unha hora ou non sei canto levan falando. E o único que demostran é intentan engañar algunha xente, algunha pouca que lle queda que lle cree de verdade, ¿vale? Pero a realidade é a realidade. A realidade é que vostede nunha publicación deixo 1.700.000 no banco, pero o que se lle esqueceu decir, e hubiera quedado moi ben, é dicir, e deixo 600.000 sin pagar, ¿vale? É dicir, según as contas, que imaginadevos onde estamos, según as contas do señor concelleiro do BNG, dinos que aínda nos quedan 700.000. Sabe canto costan as nóminas do personal daqui a final de ano? O capítulo non está equilibrado. Non, pero 700.000 é para todo, que me fala do capítulo. Digo que só quedan, vostedes non, a ver, ou non queren entender, ou están intentando aquí liar a cousa. O que está claro, no, por favor, non interrompa. Mire, o que está claro é que non entenden e non saben o que é un orzamento, e non saben porque nunca o fixeron, e porque en 6 anos nunca trouxeron un orzamento. Entón, non poden vir aquí a explicarnos a nós o que é un orzamento, porque nós, nos anos que gobernamos, cada ano tiñamos un orzamento en plazo, aprobados en plazo. Cada ano aprobábamos as contas en plazo. Nós, este Concello, a liquidación da conta ainda non se fixo, tiña que estar no mes de marzo, vale? É dicir, fala Verónica Pichel de que non entendemos os mecanismos que hai que pagar. Home, claro, é que os mecanismos que ela fai, dille o interventor que é ilegal. E, ademais, di que é unha responsabilidade personal. E, señora Verónica, é moito perjuicio que as súas contas, o seu equipo de goberno, está causando este Concello. E non descartamos reclamar esa responsabilidade personal. Porque unha cousa é desviarse, excederse por unha urgencia nun gasto. E outra cousa é non saber en que gastou vostede os cartos. Porque o único que temos seguro é que tiña moitos asesores jurídicos. O problema é que esos asesores jurídicos que nos costan moitísimos cartos solo lle asesoraban para contestarlle ao veciño que facía unha reclamación ao valedor do pobo e vostede non era capaz de explicarlle ao valedor do pobo que ese veciño tiña ou non tiña razón. Encargáballo hasta os abogados e asesores que vostede tiña. Levamos nas contas deste ano, de enero a xullo, hai 40.000 euros en abogados. Recoméndolle que vostede tamén teña asesoría jurídica. 40.000 euros. Señora Verónica, a miña xestión está aí para verse. Os anos que eu gobernei está aí para ver. Eu non vai a topar un solo informe de intervención, de secretaría, en donde me advertiran, os veciños queren que se resolvan os problemas de necesidade. E vostede cando gobernou quedou sen botón de mando e quedou nos estamos traballando, nos entendemos que hoxe pois non están contentos porque despois de 6 anos non foron capaces de aprobar un orzamento e este goberno, a pesar de ser un orzamento de emerxencia e que dá servicio única e exclusivamente para sacar o SAF, para salvar o SAF, ¿vale? E que temos que pedir un crédito para incorporar cartos que son insuficientes porque nos hai. Esta é o noso cometido e, por lo tanto, non vamos a debatir máis. Eu creo que está moi claro, é dicir, o resto poden usar vostedes as redes sociais. Si lle pediría, por favor,
que nos faciliten as redes sociais do Concello para poder transmitir información aos veciños. Eu creo que eso debería de ser, o sea, con 535 señora Verónica, por favor. Señora Verónica, por favor. Eso que importa. Vamos a proceder a votar. Vamos a proceder a votar este orzamento. Votos a favor do orzamento. Votos en contra. Abstencións. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto de orde do día, que son propoñer como festas locais do Concello de Forcarei para o ano 2026. E a proposta deste equipo de goberno é festivo local o luns 31 de agosto do 2026, que é o luns das Dores, e o mércores 11 de novembro de 2026, San Martiño, que a pesar de que este ano, por decisión do anterior equipo de goberno, suprimiron o San Martiño, en este pleno propoñemos volver a recuperar o San Martiño como ven sendo dende fai moitos anos. Por lo tanto, alguna... Sí, señor concelleiro, sí. Eu teño unha pregunta. Que me está dicindo? Que vai facer festivo local o San Martiño? O sea, Forcarei este ano ten 3 festivos locales, porque o San Juan xa foi. Para 2026. Estamos propoñendo para 2026. Pois a ver se atendemos ao que día. Dixen para o 2026. Estás perdendo clases. Dixen para o 2026. Recuperar este ano, 2026. Señor, respecto do 2026, pois este ano San Juan xa é festivo afortunadamente nacional e pola nosa parte consideramos pois, que é unha moi boa festa. Creemos que tuvo un éxito, máis éxito tería se nos deixaran organizar cunha partida económica un San Juan potente neste Concello. Aconsello que retomen a idea do San Xoán, porque o San Xoán é unha festa que cala moi fondo, a pesar de que se opoñen os dous partidos, é unha festa que cala moi fondo nas raíces galegas e que é a festa que máis se celebra neste Concello con diferencia. Afortunadamente, casi sempre é festivo autonómico e xa non fai falta que os concellos o declare. Escoita, que vou che dar... Pero, espera, deixame acabar e despois escoito-te atentamente. Despois escoito-te atentamente con todo o cariño. Nós creemos que o San Juan, o San Xoán, é a festa por excelencia do Concello de Forcarei. Mais alá dos festivos oficiales marcados pola Igrexa por as tradicións sociais. Entonces, pensei que houve unha recollida de firmas, ainda non vi chegar ao Concello, debero firmar vostede e dous máis. Entonces, de verdad, valorado o San Xoán, porque é algo que afecta a todas as parroquias, que gustan todas as parroquias. Eu creo que a xente de Forcarei tamén entende que é mellor un día festivo de xuño que un festivo un miércoles de noviembre, onde xa non hai luz, onde chove, onde a xente non disfruta o festivo como disfruta un día de xuño. No caso de que non sea festivo San Xoán, cousa que no 2026 non pasa, polo que vamos a votar a favor dos festivos locales. Nós consideramos que cando non coincida o San Xoán, un festivo autonómico ou nacional, creemos que é unha festa que todos os vecinos, incluídos os de Forcarei, disfrutan máis pola data na que é, respetando con todo o cariño o San Martiño como un día de tradición, de comida e tal, pero que non é o mesmo novembro que xuño. Rematei. Nada, Roberto, só quería dicirche que non estou moi en desacuerdo contigo. Gracias. Dicirche que o San Juan tamén é unha convención social, aínda que ti a poñes por encima de outras convencións sociales, tamén é unha convención social, bien. E independientemente deso, só che quería dar a miña opinión, a parte da miña opinión personal, non é deste grupo. Cando dixeches o da partida, eu vou votar máis alá de que podamos dar algunha subvención a algunha asociación que este implicada en organización de actividades dese tipo. Pola miña parte, a miña opinión personal é que as festas deberían ser sempre iniciativas privadas e non as deberían facer, é a miña opinión.
punto. E por iso insisto en que é a miña opinión, para que non saigades cunha publicación o PP de Forcarei, non, é a miña opinión. Mais alá deso, pois sí, é discutible as fechas dos festivos locales. Se non recordo mal, ti creo que no seu día propuxeras rotar o festivo local según as festas das parroquias. Eu propoño San Xoán. Pero recordo mal, recordo mal. Temos falado de elo, se é unha cosa que estaría disposto a estudiar a segundo onde caia. É porque vexas que ti poderías discutir contigo mismo cales son os festivos locales de Forcarei, sabes? Mais alá, sabes, quería dar a miña opinión personal de que, eu creo sinceramente que este tipo de iniciativas deben ser, eu prefiero que sean privadas, independentemente de que o sector público de alguna forma colabore e as apoie. Falando de contradicións, home, pois sí que tes unha contradición grande entre o yo Alejo político e o yo Alejo membro da Comisión de Festas de dúas iglesias, porque agora acabas... Eu non son de dúas iglesias. Perdón, o yo Alejo político di que por ele as festas ten que ser privadas exclusivamente, e o yo de media vía puxose loco porque levaba 500 euros menos que as demais asociacións. Agravio comparativo. É no mesmo que te acabo de decir que unha cousa non é unha dicotomía. O sea, pode ser unha iniciativa privada e o sector público pode votar algo mal. Non ten sentido. Estamos relajando. Quere dicir algo, Verónica? Sí, que votaremos a favor da proposta. Moi ben. Vale, pois procedemos a votar. Votos a favor? Moi ben, moitas gracias. Rematamos o pleno, pois desexando vos a todos unhas felices festas e ademais invitándovos a participar nos actos religiosos do domingo das Dores. Nada máis, a sesión e aquí estaremos como todos os anos.